A vila de Meis está preto de ter un pabillón multideporte totalmente renovado. A Deputación de Pontevedra e o Concello están levando a cabo unha intervención conxunta a través do Plan Reacpón. A obra permitirá reformar a cuberta e outros espazos interiores como o ximnasio e os vestiarios. Unha cuberta que permita un gran aislamento, sino que ademais tamén a entrada de luz natural, non? Que é tan importante para o aforro enerxético. Tamén todo o que ten que ver cos vestiarios, coa zona de gimnasio, pero tamén con esta zona polideportiva. A reforma permitirá sustituir os vellos materiais por outros máis sostibles e, ademais, converterase nunha instalación con maior aforro enerxético. Vai a ter tamén elementos de xeotermia, non? De garantir que haxa unha calefacción sostible e, ademais, pois, bueno, se vai a permitir que aumente moito o nivel enerxético e, polo tanto, pois vai a ser un edificio do século XXI, non? O proxecto ten un custo de 500.000 euros, dos cales o 85% corrían a cargo da Deputación de Pontevedra e o restante do Concello. Unha aportación de ambas administracións que será menor grazas a que o proxecto foi aprobado dentro dos fondos europeos Next Generation, o que supón unha aportación de máis do 60% da obra. A reforma beneficiará a toda a veciñanza de Meis, usuaria da instalación. Ten habido días que tivemos que estar achicando auga porque se levantaba o chan, sobre todo de madeira do ximnasio, porque chovía dentro. Vamos a paliar ese defecto. Vamos a, como dicía tamén antes David e explicaba a presidenta, pois aquí dentro facía moitísimo frío, porque ainda que no seu día se fixo algunha mellora despois de facer a obra inicial, pois esos tubos que vedese arriba non quentaban o suficiente e o consumo era tremendo, non se podía utilizar, é dicir, a xente, sobre todo a xente maior que veña aquí as actividades de maiores, de gimnasia para maiores, educación física, non podían vir porque facía moito frío, porque chovía, e todo eso se vai a poder paliar gracias a esta obra. As obras están realizándose segundo os prazos marcados e a previsión é que se rematen no mes de marzo.